En estos minutos do PSOE falamos con don Antonio Estévez. Ele é o líder da oposición do Concello de Paderne. Don Antonio Estévez, saúdos, moi bo día. Bo día. Moi buenos días. Buenos días. Grazas por estar con todos nós, señor Estévez, un placer, Gracias a vos por permitirmo. Por favor. Bueno, se lle parece, vamos con o primer punto, tema da actualidade do Concello de Paderne, donde vostedes pois fixeron unha proposta, unha moción para manter reunións periódicas cas asociacións de veciños, veciñas, para que fagan chegar ao Concello as necesidades de cada pobo aí no Concello de Paderne, señor Estévez. Sí, efectivamente. A ver, eu a verdade é que cheguei ao Concello vindo de asociacións, non? Eu creo que a asociación é o que está máis cerca do veciño, do pueblo, que ve todos os días as necesidades que pode ter, e eu penso que pode ser unha maneira de xa non só de achegar, senón de axudar ao Concello para que poda ir arranxando ou ir cumplindo aquelas cousas que os veciños precisan, porque ao final os veciños o que precisan é atención, son, pois, oye, que teñan arreglado a carretera do lado, que teñan unha luz. Eles non entenden isto destes grandes plans que moitas veces se discuten, que ao final pois non lle repercuten en nada. Entonces nós pensamos que estaría ben o de integrar, de que periódicamente pois se reúna cos veciños, con cual pois axúdache tamén a ti a levar o Concello. Sí, porque do Antonio Estévez, como líder da oposición ao Concello de Paderne, do PSG-PSOE, tamén puxeron unha moción con unha proposta no Concello para que o Concello teña unha persoa encargada de facer os trámites esa burocracia, non, que hai en todos os concellos dos veciños, tales, por exemplo, así rapidamente, por exemplo, os permisos de queima, cortar leña ou avisar das subvencións a beneficio tamén dos veciños e veciñas. Claro, é que, a ver, ao final no pueblo pasa no noso Concello, e imagínome que é o que pasa en prácticamente en todos. Ao final só hai xente maior, e agora calquer cousa que teñas que facer, ten que facelo vostede por internet, vale, pero por internet está moi ben, é moi rápido se tú te entendes. Hai moitas veces que xa a xente nova a veces se lle complica, cuanto máis a unha persona maior, dicese que ten que facer un algo por internet. E claro, é difícil, non? E ademais, o sea, nós o que pretendíamos non era só eso, o sea, estos son, ao final son cousas pequenas, non? Pero se nós temos unha persona que está pendiente de, pois, algunha subvención, pois, para cambiar ventanas, bueno, pois, oye, publicito no ayuntamiento, ou aquela veciñanza que este interesado, pois, oye, temos unha persona que se dedique a tramitar toda esa documentación que ao final é moi farragosa, non? E co cual eu pensome que era unha maneira tamén de modernizar o pobo, de axudar, de que o pueblo fora pa diante, que os veciños pois puderan acceder a moitas subvencións e a moitas cousas que se perden porque non somos capaces de facer a parte burocrática de todas estas cousas. Algún tema máis sobre o que estamos falar, se non pasamos a outro punto tamén cargado de actualidade, señor Estévez. Iso axudar o veciño a veciña e dice, mire vostede, eu quería cubrir unha subvención que hai, non? Claro. E entón, bueno, pues, unha persoa que este ali para que lle bote unha mão aos veciños e veciñas. Outro tema tamén máis que interesante por parte do Grupo Socialista no Concello de Paderne que usted lidera, don Antonio Estévez, é tamén que plantexaron o Concello de Paderne como lugar para vivir cerca da zona industrial dos polígonos de Pereiro e San Cibrao, en vez en crear un polígono industrial, sobre todo centrándonos, dicen vostedes, en que a xente que traballa en estos polígonos vivan e paguen os impostos en Paderne. Correcto. Nós, ao final, somos un concello que estamos nunha situación que eu creo que para min privilexiada neste aspecto. Estamos pegadiños ao polígono tanto do Pereiro como o de San Cibrao, como que hai pola parte baixando pola Nacional. O sea, que son os polígonos, digamos, máis importantes onde máis traballa en Ourense. E pénsome que non se está aproveitando esa
esa ventaxa que temos. Eu creome que máis que si tú tes un polígono ao lado onde hai terreno e hai industria, para que vas tú fazer un polígono ao lado para fazer o mismo? Non, fai algo distinto. Fagamos vivienda, que a xente que traballa no polígono que viva en Paderne. A cuestión é rejuvenecer o ayuntamento, que veña xente nova. E para iso pois hai que axudar nos temas de non poñer trabas a hora de que a xente poda establecerse, poda comprar unha casa, poda facer unha casa, comprar unha finca, que desde o Concello se poda facilitar toda esa labor, non? Entonces, estar máis que pensando en fazer un polígono industrial que xa está a 3 kilómetros, porque ao final a empresa que está situada no polígono de San Cibrao pois non vai vir a situarse ao polígono de Paderne se hai unha diferencia de 2 kilómetros, non ten moito sentido. Eu pensome que é mellor pensar, en vez de pensar cada un no seu ombligo e decir, non, resulta que o Pereiro ou San Cibrao ten un polígono industrial, nós tamén, non, busquemos algo que cando se fai unha inversión, e sobre todo que é diñeiro público e diñeiro do Estado, que repercuta ao final nos veciños, que eso genere riqueza, que non simplemente por decir, como eu tamén quero ter un aeropuerto, pois non, é mellor invertir en algo que realmente logo sea productivo e ese diñeiro, sobre todo, repercuta pois no bienestar dos veciños. Don Antonio Estévez, como líder socialista na oposición ao Concello de Paderne, alguna cousiña máis en esta data? Non, nada, agradecervos a oportunidade de poder expresarme no vosso programa e nada, saludar a todo o mundo e nada, a seguir pelexando sobre todo para que podamos conseguir que o Ayuntamento de Paderne pois ocupe o lugar que lle corresponde preto da ciudad, con outros servicios, con máis forza da que estamos tendo hasta ahora. Pois moitas grazas, señor Estévez, que teña boa xornada. Grazas. Un abrazo. Outro, unha apertiña. Grazas, saúdos. Moi bo día.